Ben, pois, como colofón a esta 50 Asamblea e esta celebración dos 50 anos de Adega, vamos a ter unha mesa redonda que se titula A Coruña, berce de Adega e do movemento ecoloxista galego. E pois me acompañan aquí na mesa pesos pesados de Adega e do ecoloxismo galego, moitos se interviron tamén no documental. Teño aquí a miña dereita, todos conocedes bueno, que casi non precisan presentación na realidade, non? Pero teño aquí a miña dereita a Adela Figueroa, a Curra, que pois participou na Asamblea Fundacional de Adega, tamén foi presidenta da primeira delegación de Adega, que foi a delegación de Pontevedra, lá polo ano 77. Tamén foi presidenta de Adega entre o ano 2006 e 2010. A miña esquerda teño a Manolo Soto, que é o presidente actual de Adega, recén elixido, pero xa fora tamén secretario xeral entre o 92 e o 96 e presidente entre o 97 e o 2003. E na esquina dereita teño tamén a María García, que foi vogal de Muller de Adega e presidenta da delegación tamén da delegación da Coruña aquí nos anos 2001 e 2002. Entón, nada, van a facer unha pequena intervención eles tres e despois vamos a abrir os micros para que interveñades vos tamén. E, sin máis, xa vos deixo con Curra. Ben, boas tardes a todas, a todos, e gracias por aguantar aquí aos heróis que estades aí agora. Ben, xa se dixo todo no vídeo, mas quizás sexa interesante, como agora falou esta que está no defensa do ben común. Non está? Marchou, Rosa? Marchou. Ben, é interesante salientar que neste país o mar nos preocupa moitísimo. Nos preocupa a terra, nos preocupa o territorio, nos sentimos o territorio, mas somos un país de mar. Non é por acaso que Osorio Fernández Tafall foi presidente do Consello de Galicia no exilio despois de Castelao, despois de Antón Alonso Ríos. Osorio Fernández Tafall tivo que fuxir, mas foi a grande figura da FAO. Foi unha grande figura da FAO. É importante que recordemos a nosa xente. É importante que a teñamos aí. Porque é bon para nós, é bon para eles, é bon para o noso povo. Ademais de Osorio Fernández Tafall, preocupados polo mar, temos a Valentín Paz Andrade, que inventou os buques congeladores. É dicir, nós somos unha potencia marítima, ou fomos. É importante que teñamos en conta iso, porque se non sabemos a grandeza da que somos capaces, perdemos forza no momento de defendela. Entón, é moi trascendente, é moi importante que saibamos que somos un gran país colonizado, e como os países colonizados, o colonizador o que intenta é apagar a historia. Por iso, o presidente da Xunta di 4 pedras e 5 toxos, porque ele non sabe o que valen as pedras. E aí, porque nas pedras de Galiza está a nosa historia, está escrita, e ademais está a nosa historia xeolóxica. Entón, eu quixen empezar por aí, porque creo que é importante que cando se nos chama para facer unha asociación que é vanguarda, que eu considero, xa o dixen aí no vídeo, que é a trave, unha das traves do asociacionismo galego e, por tanto, deste país, cando nos chama, quen é que nos chama? Un experto en problema marítimo. Porque, ao final, todo está dando nos mares. E eu lembro, pasaron moitísimos anos, mas lembro perfectamente o discurso de Domingo Quiroga, porque a mí me impresionou. Viñeronme buscar a casa, é dicir, eu fun a esa reunión porque me viñeron buscar a casa. Non había moitos biólogos naquela altura. Entón, pois, bueno, tiven ese privilexio, eu considero un privilexio. Son 50 anos de ecoloxismo galego, son 50 anos de loita polo país.
A adega non naceu só e única e exclusivamente con aspiración ecolóxica únicamente, sino con idea de país. Foi as grandes lutas do inicio, que non hai por que levantalas aquí, mas no inicio sí que foi unhas tensións moi potentes de quen quería únicamente, sí, ecosistemas e vamos tal, e quen quería darlle estrutura a este país e recuperar a estrutura deste país que se fora coa Guerra Civil. Gañou a parte que quería o país. Entón, iso é importante. É interesante tamén, me gustaría mencionalo, a maneira de traballar de adega. A maneira de traballar de adega é desde sempre en equipo, botando mau do país. É como decía o bispo que lle asombraba as mulleres de Baldaio. Eu que, por exemplo, meus netiños vayan en Baldaio, naquela lagoa tan bonita que hai ali, pois para min ten un valor inmenso, porque esas mulleres que se enfrentan con un paraguas a unha espingarda. Entón, iso tamén é o país. Iso tamén é o país que temos. Por iso non nos temos que deixar asoballar, decir, somos incapaces. A socioloxía é complexa, ten moitas ramas. Ten a rama dos votos, a rama de non sei que, pero ten outras cousas. E mentras haxa adega hai país. Eu vou dicir así. Mas ela só non, Que outra habilidade ten a adega? Botar mau de todo o que ten ao redor, sempre. Pois profesores da universidade, pois a outros grupos ecoloxistas, colaborar con outras coas persoas, mobilizar o traballo social. Eu iso teño aprendido de Daniel, como é o traballo social, mobilizar o país. Como me toca, ahora me deixades falar, pois vos vou contar, porque ninguén fala da Covairós. A min a Covairós, para min, é un exemplo de como se traballa en equipo. Non é porque me tocase así, digamos, estar un pouco na liña de primeira liña, mas o que me gusta desa loita e que se gañou é aprender a traballar en equipo e ser capaces de sermos galegos, de galegas, mas saímos fora. Fomos a Brasil, falamos coa Votoratín, fomos ao ovo da serpente e trouxémolos aquí, a ver o que estaba facendo os seus subordinados, que eran os do Ural. Entón, outro exemplo de traballo en equipo que sabemos facer foi tamén o dos vertidos, que marchou Tim. Tim para min é o grande heroi, porque, pasou unas canutas. Porque estuvo encerrado no cuarto na sentina onde se guardan as cordas durante 3 ou 4 días que non sabía se era día, se era noite. Entón, ben, somos capaces de facer iso. Creamos en nós mesmos, por favor, creamos en nós mesmos. E ese é outro exemplo tamén, porque eu lembro pasar por todos os centros galegos de Europa, falando, mobilizando, concienciando, explicando o que era os vertidos atlánticos. Claro, eu iba de ecoloxía e había que explicar tamén que era eso da contaminación acumulativa, por exemplo, dos ecosistemas. Ben, e tamén houve xente que nos apoiou, porque Domingo Prieto foi un elemento fundamental. Estaba en Groningen, na universidade, de profesor, mas el dominaba ben o holandés, e dominaba ben, claro, vivía ali, e dominaba o inglés. Entón, nós fomos ver en Ámsterdam a Greenpeace ao seu sitio. E, se non é por Domingo Quiroga, pois non nos podíamos desenvolver. É que nos facilitou todo. Pero tamén estaba Carlos Durán en Londres. Porque Galicia non é só este territorio que temos nós que tanto queremos. Galicia é moitísimo máis. Entón, hai no que mobilizar sempre. E iso é o que eu fui aprendendo ao longo de todos estes anos. Non me vou estender moito. Pasa, se queres, as fotos. Bueno, eso puxo non hai porque é a socia número 3 da Delegación de Pontevedra. É interesante, eso é porque, é interesante unha cuestión. En aquel momento, enxeñeiros, Lourizán, enxeñeiros, formados en Madrid,
Que sabe un enxeñeiro? Saber a rentabilidade dos procesos. Mas que rentabilidade? Porque nunca se contabiliza o gasto ecolóxico, o gasto ambiental. Nunca vai en contabilidade. E non se contabiliza o que gañan as mariscadoras. Quanta xente da ría de Pontevedra estudiou gracias a que súa mãe era unha mariscadora? Moitísimas persoas. Entón, todo iso non se contabilizou, era pobo. Entón, e iso é o que botan contas. Entón, eu, por exemplo, teño experiencia de, a verdade, tiña 23, 24, por aí, anos, estar nunha mesa, sentada en Lourizán, con enxeñeiros sesudos deses que saben a rentabilidade dos procesos, e dicirlles que aquelo era unha chorrada o que estaban falando. Bueno, e claro, é unha cousa rara iso, non? Mas iso é así e hai que aprendelo. Bueno, se me estendo me paras, Vale. Dalle un poquinho aí para ver, así para entreternos. Sigue, porque iso é unha historia. Por que truxen eso? Porque, por exemplo, eu fui directora da revista do Ensino. Que facíamos? Preocuparnos polo medio ambiente. Por exemplo, hai un número monográfico dedicado á Bacía do Ensino, á Bacía do Miño, no que colaborou xente de Lourizán, da Misión Biolóxica, da Universidade de Santiago, e de moitos outros sitios do Centro de Investigacións Pesqueiras, de moitos sitios, colaborou para elaborar, por exemplo, aí eran unhas conferencias e se recolleu nese número todas as conferencias sobre a Bacía do Miño, por exemplo. Entón, a adega non é allea tampouco ao mundo da cultura, e o mundo da cultura non é alleo á adega. Iso tamén é interesante que o saibamos. Sigue, por favor. Ben, nada, sigue, sabemos que tal. Ben, eu puxen eso aí porque hai que tamén... hai datos, cando peleamos, datos, feitos, resultados, mas tamén hai emocións. E non podemos esquecer nunca as emocións. As emocións poden ser traicioneras, porque pode ser, bueno, pois, o fascismo, pode ser, mas as emocións tamén nos ligan á terra. E temos que ter ese concepto, esa idea de que nós estamos emocionalmente ligados á terra. Sigue, por favor. Ben, bueno, sigue pasando, porque iso xa o vimos, non? Ben, xa se falou. Iso é falando do que dixemos da Fosa Atlántica. Ben, e eu dixen no vídeo, dixen, foi un triunfo de adega, foi un triunfo do Xurelo, foi un triunfo de moitas cousas, foi un triunfo do pobo galego, que quixo loitar aí, que non quixo que se seguise botando verteduras aí deso. Sigue, por favor. Bueno, aí está, sigue, porque eso xa o sabemos. Aí está Carlos Durán, por exemplo. Sigue. Bueno, aí está eso de que falei. Sigue. Ben, trúxenos, porque me parece que é importante rendirlles homenaxe ás persoas que loitaron polo país. El loitaba desde a lingua, pero como lle pedimos que en adega tiña que apoiar, non o pensou. Pensade que ese autobús que iba cheo de xente, dormiron na súa casa durante casi un mes, nos xardíns da súa casa. É dicir, que acontece? Que hai moitos galegos e moitas galegas que dan o que ten para o país. Sigue, por favor. Ben, sigue. Ben, aí está Domingo Prieto, tamén o puxen. Está con Rodríguez Lapa, están Carlos Durán, Domingo Prieto e Rodríguez Lapa. Para quen non o saiba, Rodríguez Lapa é o grande filólogo portugués, que para él decía, eu estaba diante, cando él dixo, para min o maior honor que me poden dar é considerarme da xeración nós. Entón, ben, o traigo aquí porque sigue. Bueno, sigue para diante. Bueno, e nada, simplemente falamos, vamos a quedarnos aí, porque penso que unha das liñas que aparecen agora, sempre estuveron, mas se visibilizan, é o que chamamos o ecofeminismo, é dicir, o abrollo, o agromar, en primeira liña das mulleres que defenden a terra tamén desde a ecoloxía. E aí temos a Sonia Guaxaxara, que é líder indíxena, e as súas declaracións me parecen importantes. Wangara Maathei, que foi a presidenta de Kenia, sigue, a veces se me van sigue, e xa está, veña.
Nada, isto sigue para adiante e xa está, simplemente ver o Pedregal de Irimia. Ben, ese é un fracaso noso e témolo que recoñecer, porque se denunciou desde moitos puntos de vista, pero ou non nos entregamos bastante, había tantas cousas que facer, ou non lle dimos bastante valor, mas temos o Pedregal de Irimia, que é onde nace o Miño, que está inzado de eucaliptos, e iso non o podíamos consentir. Ben, sigue para diante e xa está. Bueno, aí teño a Belén, porque eu son belenista. Coas súas declaracións. A min, como sabedes que me dá tamén pola literatura e creo que, xa dixen que as emocións son importantes, vou rematar con unha homenaxe a Rosalía Castro, para min a primeira ecoloxista de Europa, que nos enseñou como se pode amar a terra. Vai dedicado a ela, e chamase Indígenas, e ainda vou abusar así un pouquiño de voz e vou ler. Quero ser indíxena como a ti, Rosalía, para salvar da morte a floresta, para louvar a terra escarnecida, para cantar os paxaros no nacer do día. Vou ir contigo escutar os rumores cantadeiros dos 1000 ríos, como o teu sar, como o meu miño amigo. Pentearemos todas dúas os cabelos en novelos da beira, na fonte fría, con o peite douro da moura da montaña estrelecida. Indíxena sou, como a ti, porque amo mal pocadiña a terra en que nascín. Lingua de indíxenas falamos enquanto lutamos contra a cobiza que cabalga sobre os nosos verdes campos e as nosas sagradas montañas. Indíxenas somos porque gritamos contra o poder insensato que toda a terra arrasa. Como indíxenas adoramos nosas pedras, nosas aguas, nosos montes, nosas fragas. E cantamos o vento que zoa entre as almas por milenios, tracendo para nós o son de quen aquí viveu, amou, chorou, sobre as erviñas do campo santo da nosa terra vedralla. Somos indíxenas sofredoras, bravas, teimosas, luitadoras, inconformistas, coraxosas, que como a ti, comungamos entre as follas dos carballos con as raíces da terra benzoada. Vives en nós, mulleres da Galiza, a cantar e danzar alegres cantos, deprendidos no pentear esquivo das santiñas e santasas da nosa sagrada casa. En nós estás presente cando berramos na nosa terra digno traballo. Tú rompiches os trabóns, as alxemas que nos paralizaban, xunto das nosas irmás indíxenas como a nós, nunca máis asoballadas. Agora o río vai cheo, nosa voz xa non se para. Bueno, moitas gracias, Curra. Ahora paso a palabra a Manolo Soto. Pois moitas grazas, boa tarde. A verdade que aquí tiña que estar outra persoa para falar de Coruña versus do ecoloxismo, non? Tiña que estar, pois, convidouse a Tino Fraga, que foi presidente da ADEGA, pois nos primeiros 80, non sei exactamente se xa nos 70, pero si nos primeiros 80 polo menos, pero por cuestións persoais da xenda non podía estar e tampouco puido estar por razóns persoais pois Carlos Vales. E finalmente ia estar outro presidente da ADEGA, non? Que todavía Antón estivo na inauguración da exposición, Amancio, pero que por unha disposición de última hora pois non podemos contar con el. Entón, sobre a Coruña non poderei falar polo menos en primeira persoa como activista local, pero sí que podo pois dar o meu punto de vista que, bueno, no tempo que levo participando e seguindo a ADEGA. Entón, eu empecé a ADEGA en Compostela a raíz no momento do embarrancamento do Casón. Foi unha das actividades nas que coñecín o Grupo de Coruña porque estábamos nun grupo local de Compostela e ali fomos a Corcubión xente desde Santiago e desde a Coruña
pois a ver o que podíamos facer, a coñecer a situación e a botar unha man, bueno, xa se botar a man na urxencia, precisamente, nas nosas localidades, en concreto recibindo a xente que foi evacuada da comarca, por exemplo, en Compostela, non? Miles de persoas chegaron, de repente, pois, evacuadas para poder dormir en onde, pois, por exemplo, na residencia universitaria do Burgos da Nación, nos pasillos, que era onde estaba eu tamén nese momento. Entón, ali coñecín pois a Carlos Vales e seguramente e tamén, si, a Xosé Manuel López Ciprián, que levaban nese momento a Adega Coruña. E seguramente algunha persoa máis, pero que non lembro como no que é esa visita de concreto, non? Bueno, incorporeime despois no ano 90 á xunta directiva e a partir de aí pois fun coñecendo a realidade organizativa da adega e eu aquí apuntaría tamén no sentido de que do que falou Curra do traballo en equipo, digamos tamén a concesión do traballo en equipo desde o punto de vista organizativo, do que é a organización, o traballo en rede conforme a un modelo de organización, non? Entón, nese momento había estas dúas delegacións activas, había compañeiros de Vigo que acudían a comezo do 90 á xunta directiva de Adega e digamos que estábamos pouco máis que nesa situación de moi escasos potencial organizativo. E o que se veu a continuación pois foi, digamos, aplicar o modelo. Coller os estatutos, que non os fixemos nese momento, sino os que había, e os que había nos servían moito para cambiar moitas cuestións. Entón, conseguiuse un funcionamento no que as delegacións locais pouco a pouco empezaron a ter vida propia e a reactivarse. Anteriormente, podemos ver na propia exposición da adega, pois hai documentos gráficos, non? Folletos, por exemplo, cos buzón de adega con moitos enderezos, pero todo iso, pois digamos que esmorecía nas loitas dos anos 80. Antes se falou de Coruña e de Vigo, pois eu creo, e o carné de Adela, que supoño que non sei se lle deron desde a Coruña, pero resulta que hai varios libros de Adega porque cada delegación era independente. Si podemos ver como todas estas persoas confluían na directiva nacional, está nas actas, pero despois a vida organizativa e activista e de incorporar persoas ao conxunto da adega, pois quedaba diluído e algúns socios da adega que xa eran directivos nos anos 80, pois aparecen nos libros nos anos 90, non aparecen antes, e xa eran cargos directivos importantes, non? Entón, si podemos ver pois que efectivamente nos falta moito coñecemento, dicía o Belén antes da historia organizativa documentada nos documentos da adega e máis aínda se vamos ao nivel local. Entón, que había en Adega? Pois en Adega Coruña, pois, por exemplo, no 92 tivemos o embarrancamento de outro buque, o Marexeo, aquí diante da Torre de Hércules, e realmente Adega non tiña capacidade organizativa para levar unha loita como levou 10 anos despois no caso do Prestige, nin de lonxe, non? E eu acababa de empezar a traballar aquí na Coruña, e, puiden estar un pouco no tema, pero as forzas eran moi escasas e revisando a cuestión de traballo, pois nese momento se decía que, non sei quen fixo mención a Cerna, que Belén, me parece que tamén, que no ano 90 pois había, se editou un primeiro número da revista Adega, e logo seguiu a mesma numeración como Cerna, pero efectivamente era na Coruña onde levaban todo o pouco que había centralizado de Adega. Xosé Manuel López Ciprián como vicesecretario e secretario en funcións durante os últimos anos 80 e ata a altura de 1994 pois levou o peso digamos administrativo e a elaboración da revista que dependía del fundamentalmente, e do Grupo da Coruña. Iso podemos seguilo na mancheta de colaboradores da revista Alba da Branca, ano 86, 88, e nos 2 ou 3 primeiros números da revista Adega, que logo, foi cando se remodelou iso e se puido xa organizar con continuidade.
Repasando os contidos do traballo organizativo, digamos que, por exemplo, na Coruña podemos ver nunhas campañas sobre a limpeza do porto e a xestión dos residuos, os primeiros, seguramente foi o primeiro folleto que tive nas mans en galego, feito aquí en Galiza, sobre a reciclaxe dos residuos e a alternativa dos 3 Rs dos anos 80, non? De mediados dos anos 80. Aquí foi tamén moi importante por todo este grupo a loita contra o militarismo. Aquí tiveron lugar as xornadas antinucleares, que era onde había masa social tamén, de debate, digamos, para contestar á central nuclear de Xobi. Logo ali se mobilizaba todo o país, pero aquí, estando a distancia que está, pois obviamente esa cuestión dunha central nuclear non se consideraba un problema local e a Coruña se mobilizou moito organizando esas xornadas antinucleares cunha doble vertente que era a que nos viña encima, a central nuclear de Xove, pero tamén o armamentismo nuclear, a Guerra Fría nese momento, as armas nucleares e toda esta cuestión. E aquí tivo lugar tamén forte campaña, como noutras cidades do país, pois contra a integración na OTAN en todo o primeiro quinquenio e mediados dos 80. Todo eso podemos ver na pouca documentación que temos e houbo, de acordo co que Ramón Varela me ten comentado a min, porque aí sí que eu non revisei documentación, houbo unha participación importante da ADEGA coordinada por Xosé Manuel López Ciprián desde a Coruña na loita contra a caza das baleas, que é algo que temos moi esquecido, que non facemos referencia porque falamos das celulosas, de nuclear, dos vertidos, etc. Pero tamén a ADEGA liderou, polo menos no ámbito da Coruña, esa loita. Entón, foi despois da reorganización, digamos, dos primeiros anos 90, cando nese momento sí que había na Federación Ecoloxista, no que era a Asamblea de Grupos Ecoloxistas Naturalistas de Galiza, creo que no conxunto eran que formaban parte máis de 50 entidades locais, na Coruña tamén as había. Entón, moitos grupos, algúns deles ligados aos institutos, e o caso da Coruña pois foi un máis, no que estes grupos, pois algúns deles foron tanto persoas importantes como mellor o grupo, que eran 2, 3, 5 persoas, un colectivo, digamos, de estudantes pois do instituto ou non tanto do instituto, pero hai varios exemplos, se incorporaron á ADEGA, e aí pois onde temos a María García como presidenta da ADEGA, pois tamén, non sei exactamente en que ano, pero na altura do 2000 era a presidenta da ADEGA na Coruña. Antes mencionar, por exemplo, a Enrique Niño Ricoi, que traballou continuadamente en ADEGA mentras lle permitiu a saúde, e tiña por aquí algún nome máis, pero pois Gonzalo Mosquera Tallón, Ricardo Quiroga participaba aí tamén, o fillo de Domingo Quiroga, Carlos Silvar, unha persoa que estivo en toda a loita, xa non só local, pero particularmente neste grupo da Coruña, pero, por exemplo, na viaxe a Holanda e a Inglaterra no tema dos vertidos radiactivos. Todas estas persoas, algunhas delas siguen con nós ou siguen activas, siguen traballando e colaborando, caso de Carlos Silvar, de Carlos Vales, e algúns teríamos que recuperar todavía, non? Ou falar con eles por isto, que é un tema que temos pendentes, o tema que comentaba das baleas, porque quizás Xosé Manuel López Ciprián pois nos pode botar unha man en lembrar e documentar ese traballo. Logo, por se interesa para o debate, antes de darlle xa a pasar, seguir o turno de palabra, pois, antes comentaba a cuestión organizativa da ADEGA neses anos. Realmente aí sabemos, tamén polo vídeo, aí falaba Xosé Manuel Beiras de como xurdía en vida na ditadura, en vida de Franco. Entón, había un deseño que realmente despois foi pouco funcional, porque eran personalidades que non tiveron xa continuada de traballo
máis que aquelas que tiñan unha función importante. Domingo Quiroga, por suposto, como experto, pois este Bermejo, catedrático de analítica, seguiu participando en debates, pois en charlas, como decía aquí a sobrinha de Quiroga, dando charlas polo país sobre as cuestións de contaminación das celulosas e así outros tantos, pero chega un momento en que a dinámica social estaba máis na base e aí se decantou unha diferenza que apunta Tino Fraga como historiador no caso do ecoloxismo galego, porque xurde no ecoloxismo galego, de feito a Adega é o primeiro colectivo que leva o apelido de defensa ecolóxica, é dicir, ecoloxista. Os outros eran estudo da natureza, eran defensa da natureza, defensa ecolóxica, é dicir, claramente un colectivo ecoloxista. Entón, el fai análise, neste caso, Tino Fraga, de como aparece o ecoloxismo como alternativa tamén política a, digamos, o liberalismo e a esquerda tradicional e incluso o marxismo, non? E no caso galego se vive unha realidade moi particular que é o colonialismo e onde as análises ambientalistas, os problemas, o cariz do problema ambientalista coincide a análise ás alternativas, o diagnóstico do problema e as alternativas pois coinciden entre o nacionalismo popular e a análise ecolóxica dese problema, é dicir, identificar a raíz política dos problemas ambientais é o que define o ecoloxismo frente a outras tendencias, digamos, que poden ser máis de estudo da natureza, de concienciación, de comprensión dos procesos ecolóxicos, pero aquí nos centramos precisamente en buscar unha solución que ten que ser sempre unha solución política, non? Entón, ese debate estivo tamén aí, eu creo que como os 50 anos chegan ata, por lo menos, ata maio do 2026, en cando fan os 50 anos da legalización, teremos tempo que quizás de afondar nesta necesidade de coñecemento da nosa historia con parte dos protagonistas e das protagonistas que todavía están con nós e que o temos que facer antes dos 70 ou dos 80, porque non os teremos despois. Moitas grazas. Bueno, nada, moitas gracias por escoitarnos. Un orgullo compartir os 50 anos de Adega, non? Un orgullo, é unha historia de perseverancia, é unha historia de constancia, de compromiso, de entrega, de investigación, de rigor, de ciencia, de alianzas e de despregue polo territorio. E eu creo que eses 50 anos son un éxito en sí, pero é que ademais fai moito ben coñecer pois esas grandes vitorias, non? Como as que levamos falando pois hoxe pola tarde, Xove, o plan acuícola, a planta de Nostián, etc. A Covairós. E fai moito ben porque creo que estamos nun momento tamén de encrucillada, de ver que temos pois moitos retos e moitos inimigos moi fortes realmente que están, bueno, gañando terreo en moitos aspectos, non? E ver que fomos quen no pasado tamén de abordar loitas moi duras con inimigos tamén moi grandes e de vencelos como foron, por exemplo, os vertidos na fosa atlántica. A min me infunde optimismo e me infunde forza e veremos caer seguramente tamén a outros moi grandes como son Altri e outros moitos que temos por diante. Eu efectivamente fun presidenta da delegación da Coruña, pero case nin me lembraba porque foi tan efímero que realmente, bueno, me tiveron que refrescar a memoria, non? Entre pois 2001, 2002 viña de estudiar en León, logo marchei a Carnota, fun abducida por unha marea negra, así que, bueno, realmente a miña aportación en Adega sempre moi intermitente. Bueno, en espera de seguir sendo útil nos vindeiros anos, non? Que é o que lembro daqueles tempos? Pois eu sí son veciña da Coruña, orunda de aquí, e lembro pois un movemento ecoloxista nos meus anos de mocidade, pois a verdade é que é moi diverso, con moitos grupos, podemos chegar a contar 9, 10 grupos só na cidade da Coruña,
grupos de xente moi nova, que iso é algo que chama moita atención a día de hoxe, non? Porque en realidade nos está costando recrutar ecoloxistas de menos de 20 anos ou incluso menos de 30 anos, e daquela había un panorama pois moi diverso de moitos grupos ecoloxistas mesmo nos institutos. O meu era un deles, a ROAS, pero estaba tamén Albatro, estaba Hábitat, estaba Colectivo Natureza, por suposto a Adega e outros moitos, non? E a verdade é que esa paisaxe, que ademais era pois unha paisaxe de biotopo en Oleiros, era unha paisaxe pois eso de combate, de frescura, de mocidade, de capacidade de convocatoria moi potente, a verdade. Bueno, pois foi modificándose, evidentemente, o tempo pasou, as condicións cambiaron, a política cambiou, a sociedade cambiou e agora pois temos un movimento ecoloxista se cara máis concentrado en poucos grupos moi potentes, con moita experiencia, como é a Adega, con moita traxectoria, eu diría incluso que moi profesionalizados, tamén que se desenvolven ben na baraña burocrática. Eu creo que son cousas que fomos gañando co tempo, pero ao mesmo tempo pois temos eses retos, non? De seguir incorporando xente nova e de que o ecoloxismo pois teña tamén certo grado de prazer, non? E non só de loita e de sofrimento. Ao longo dese tempo, pois, na Coruña se libraron grandes batallas, non? A min me gustaría mencionar dúas, houbo máis, pero unha delas foi a planta de Nostián, que eu creo que é un éxito ecoloxista tamén azuzado por unha desgracia medioambiental, como algunhas veces adoita acontecer, e outro o da Ría do Burgo, tamén unha loita de longa duración que por fin se acometeu a dragaxe, non? Por parte do Goberno Central. Gustaríame dicir aquí victorias parciais. A planta de Nostián pois naceu con problemas xa non só pola tecnoloxía utilizada na planta de tratamento, senón por unha belixerancia brutal por parte da concesionaria, co Concello da Coruña. Entonces, problemática dende o mesmo inicio, sabemos que é un modelo que polo que temos que apostar, pero que ten moitísimo que mellorar, e a dragaxe da Ría do Burgo, que non se pode quedar aí, que non se pode quedar nunha mera dragaxe. A nosa visión, aparte de recuperar a actividade marisqueira, pois era facer o primeiro espazo natural de interese local supramunicipal entre o Concello da Coruña, o Concello de Oleiros, Culleredo e Cambre, e bueno, creo que é unha visión de que hai que seguir loitando pola Ría do Burgo para que sexa realmente ese corredor ecolóxico que debeu ser en todo momento, non? Bueno, por mencionar así dúas loitas. Como é a situación no presente? Eu, evidentemente, veño da política, teño unha visión se cara un pouco sesgada, non? Pero, bueno, preocupada pola diminución do compromiso medioambiental das administracións. En xeral, o Concello da Coruña pois non é unha excepción e estamos vendo que é unha cidade de moda, que é unha cidade en evolución, pero que a cuestión medioambiental perdeu moita prioridade no ranking de tarefas a acometer dentro do goberno local, non? Estou pensando nos desenvolvementos inmobiliarios que están recuperando planeamentos do vazquismo, que agora mesmo incluso non cumplirían a lei do solo, simplemente pois son planeamentos que se recuperan dos anos 80 e 90, pero con unhas edificabilidades absolutamente desproporcionadas. Estou pensando na turistificación brutal na Coruña, nos cruceiros que van a máis e van ir a máis, así que se despexe a fronte portuaria, que estamos vendo que é un debate así moi candente na cidade. Seguimos tendo por diante o reto da mobilidade en coche, na mobilidade xa non son na cidade, senón na área metropolitana, e aí sigue sen pasar absolutamente nada. Está esa cuestión do futuro do Peirao, realmente unha zona que todo o mundo se disputa para poñer ali o seu edificio senlleiro, as súas vivendas con vistas á ría e tal, pero que en poucos lugares se contempla que é unha zona inundable polo mar, como suba o nivel do mar, non? Entonces, eu boto moito de menos realmente ese debate en profundidade sobre cuestións medioambientais que trascendan a banalidade e o greenwashing, porque en realidade na cidade de Coruña se fala moito de medio ambiente, pero non se fala de problemas profundos, non? Que vai pasar realmente cos incrementos das choivas, a insuficiencia da rede de saneamento e as zonas que se siguen inundando periódicamente na avenida Alfonso Molina ou nos Peiraos, e non se está falando realmente, non, do ciclo da auga. Entonces, bueno, sí, o que estamos vendo, hoxe falaba con Verónica pola mañá, non? Esta cuestión de que se fala moitísimo de medio ambiente, pero en realidade para banalizalo e para quedar ben e colgarnos a medalla, non? Todos estes temazos que estou mencionando son xigantescos,
A ver, temos multitude de frontes abertas tamén na Coruña e escaseza de medios, eso acontece en todos os sitios. Perdona, Xandro, que igual me estou metendo na túa parcela, que coñeces mellor que a min, non? Dende a delegación. Pero, bueno, se cara así poderíamos plantexarnos algunha... bueno, claro, por suposto que xa non las estamos plantexando, non? Pero como proposta miña, bueno, pois o traballo que xa se mencionou aquí en rede con outros grupos ecoloxistas locais, non? Para incrementar capacidade de presión, pois aí está Habitat, aí está a Mar de Fábula, aí están os ecoloxistas en acción, os Fridays for Future, que xente moi noviña, poquiña, pero bueno, que seguramente que agradecen o traballo en rede, Reforesta Coruña, a priorización de temas onde podamos realmente ter incidencia, as alianzas coa veciñanza, e unha cousa que a mí me preocupa que é que estou vendo que cada vez se incrementa máis a polarización, non? E me dá a sensación así, incluso cando contemplo as actuacións da administración autonómica, que xa non é só o seu desprezo pola protección do medio ambiente, senón que están demonizando e están polarizando o que é a conservación da natureza, non? Non me parece casual que despois dunha vaga de lumes como a que tivemos neste verán chegue a Consellera de Medio Ambiente propoñendo axudas aos cazadores como primeira medida estrela. Eu creo que realmente non é incompetencia, saben perfectamente o que están facendo e están polarizando realmente a poboación do territorio e rural contra o ecoloxismo e a conservación da natureza, e creo que dende o ecoloxismo deberíamos, se ven, manternos na nosa radicalidade, na nosa ambición, pero evitar esa polarización, non? Porque nós non somos inimigos da xente do rural, nin somos os inimigos de moitos dos veciños e das veciñas da Coruña, non? Que están, bueno, pois, somos aliados, non? De alguma maneira, non? E creo que me preocupa moito esa polarización porque está tendo lugar un cambio cultural e ese terreo que nos avanzáramos na protección e na concienciación ambiental se está desandando por parte das administracións e das políticas máis reaccionarias, non? Volver a situarnos no lugar onde estábamos vai ser moi difícil. Entonces sí que creo que, bueno, alianzas con xente de fora do ecoloxismo para tarefas común, emocionoume traballar nas captacións de auga para os veciños na zona de Valdeorras, emocioname ver a Bispo sempre procurando alianzas locais, non? E traballar coa xente que está no territorio, que iso tamén é un sinal identificativo de Adega, bueno, e aplicable tamén a Coruña, a hora de incrementar incidencia sobre pois, problemas de moito calado que temos aquí nesta cidade, nesta comarca. Non me quero estender máis, pois xa falei demasiado, nada, parabenizarvos polo traballo, estou moi contenta de volver a Adega despois dun tempo ausente e a verdade é que maravillado que sodes capaces de poñer en marcha con pouco tempo e poucos recursos. Así que...